acostumamos ter, tamén polo aforo, polo éxito que tivo este ano o recitado de poesía. Damos a benvida tamén aos máis noviños que estiveron tamén traballando coa nosa lingua para facer o recitado, que nos alegramos moitísimo de que esteñades aquí. Ben, pois entón, unha vez máis, o recitado de poemas da Coordenadora de Equipas de Normalización Lingüística, co apoio do Concello de Ferrol, que vai fechar este curso, este ano que foi tan importante para nós, porque marcou os 25 anos de traballo. Entón, pois, daremos paso e pecharemos as nosas xornadas de teatro con E. Esperamos, pois, que agora vaya un poquiño máis rodado. Van ir pasando os centros e van facendo a súa propia presentación. Melra, melriña, doce asubiar, tras de aquel valo fuches pousar, eu de saber do teu. Hola, Colexio Ludi está aquí hoxe con nenos de 5 anos, nenos de primeiro e nenos de quinto. Vamos a recitar poemas de Celso Emilio, de María Fernández, poemas con piruleta. Pinto de azul o sol, o mar, o ceo. Pinto de verde o repolo. O marmelo. Pinto de vermello o sangue. Carabelo. O zarambelo. Pinto de branco a noiva. A neve. O talco. Pinto de amarelo o sol. Que puto amo, niño, es el mejor. Pinto de negro Pobre niño, me dá pena tamén. O carbón. O caramelo. Sete mantas. Sete goles. Sete días. Sete noites. Sete bicos. Sete lazos. Sete beixos. Sete abrazos. Deiche todo canto aprecio. Canto sollo. Canto vivo. Sete pasos repetidos. Sete sonos prohibidos. Sete espigas. Sete vidos. Amor. Sete alaridos. Ven os anos outono. Ríos. Ti e eu, historia de corpos guirios. Ti e eu, saudade de albores íntimos. Ti e eu sin tempo, polo tempo que imos. Ti e eu cantando, chorando, rindo. Camiñan ao meu frente moitos homes, non os coñezo, sonme estranos. Pero ti, que te encontras alá lonxe, máis alá dos desertos do estado. Máis alá das sabanas e da selva. Rúa a miña noite xe chorando nos usos no teu pranto. Que as nosas velas son iguais como un irmán che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas e ti de negro e eu de branco. Se temos semellantes as feridas como un irmán che falo. Riba de todas as fronteiras, por enriba de muros e barrancos. Se os nosos soños son iguais como un irmán che falo. Común temos a paz. A miña man che dou como un irmán che falo. Este curso, no noso instituto, o proxecto de dinamización lingüística titúlase Camiños. Os camiños sempre son evocadores, son viaxeiros e poden ser tamén como unha metáfora da vida. Polos camiños podemos chegar á aprendizaxe, á fantasía, á creatividade. Por iso, este ano, todos os poemas ou fragmentos de poemas seleccionados levan a palabra camiño ou calquera dos seus sinónimos ou derivados. Somos alumnos e alumnas de segundo da ESO. Estamos encantados de estar neste ano, tener unha oportunidade de convertilo nun treito máis do ilusionante camiño da Coordenadora de Equipos de Normalización Lingüística de Ferrolterra, que este ano celebra os seus 25 anos e que desde os seus comezos non parou de camiñar da man da lingua galega, con milleiros de rapaces e rapazas de Ferrolterra que compartiron a súa andaina. Hoxe toca camiñar pola poesía, como dicía Manuel María, sempre che abre un camiño cheo de fantasía ou de beleza. Nós engadímoslle música e imaxes para participar neste recitado que queremos que sexa a nosa felicitación á coordinadora de equipos de Ferrolterra. Comezamos o noso recitado cun fragmento do poema de Constantino Cavafis, Ítaca. Neste fermoso poema, o camiño e a viaxe son concibidos como unha metáfora da vida. Ítaca é o destino, pero é no camiño onde nos enriquecemos, onde atopamos obstáculos e dificultades, e tamén onde contactamos con persoas, culturas e paisaxes que nos fan máis sabios. Recitan Candela e Sabela, acompaña Ariadna. Cando emprendas a túa viaxe a Ítaca, pide que o camiño sexa longo, cheo de aventuras, cheo de experiencias. Non temas aos lestrigóns, nin aos cíclopes, nin ao colérico Poseidón. Seres tales xamais atoparás no teu camiño se o teu pensar é elevado, se selecta é a emoción que toca teu espírito e o teu corpo. Pide que o camiño sexa longo, que moitas sexan as mañás de verán en que chegues con que pracer e ledicia a portos nunca vistos antes. Ten sempre a Ítaca na túa mente. Chegar alí é o teu destino, mais non apresures nunca a viaxe. Mellor que dure moitos anos e atracar, mellor xa, enriquecido de canto gañaches no camiño, sen agardar a que Ítaca te enriqueza. Seguimos co Camiño Branco de Rosalía de Castro, que comeza como a aceptación do descoñecido, como unha porta aberta á fantasía, e remata como símbolo da felicidade que ao protagonista lle está negada, polo que experimenta a tentación de fuxir de si mesma. Recita Brais e Roberto, acompaña Ariadna. Dende aquí vexo un camiño. Que non sei a donde vai, polo mismo que non sei, quixera poder andar. Estreitiño serpentea entre prados e navais, e ando feito aquí escondido, relumbrando máis alá, mais sempre, sempre tentándome co seu lindo clarear, que eu penso, non sei por qué, nas vilas que comerá, nos carballos que asombrean, nas fontes correrá. Camiño, camiño branco, que non sei pa donde vas, mais cada vez que te vexo quixera poder tamén. Xa collas para Santiago, xa collas para o Portal, xa en San Andrés te deteñas ou xa chegues a San Cidrán. Xa en fin te perdas, quen sabe en donde, que máis dá, que ojallá en ti me perdera, pra nunca máis me atopar. Mais ti vas indo, sempre pra donde vas, e eu quedo aquí encravada, onde arraigo ten o meu mar. Nin fuxo, non, que aunque fuxa dun lugar a outro, de min mesma, naide, naide, naide me libertará. Aínda ecoa polos camiños de Cangas a tráxica historia de María Soliña, que foi acusada de bruxería e executada alá polo século XVII pola Santa Inquisición, pero en realidade foi vítima dun maquiavélico plan para desposuíla de todos os seus bens. Recita Ariadna, acompaña Paula. Por Ariadna Landrove. Polos camiños de Cangas a voz do vento xemía. Ai, que soliña quedaches, María Soliña. Nos areares de Cangas muros de noite se erguían. Ai, que soliña quedaches, María Soliña. As ondas do mar de Cangas acedos ecos traguían. Ai, que soliña quedaches, María Soliña. As gaivotas sobre Cangas soños de medo tecían. Ai, que soliña quedaches, María Soliña. Baixo os tellados de Cangas anda un terror de auga fría. Ai, que soliña quedaches, María Soliña. Agora imos avanzar polo camiño longo de Ramón Cabanillas. Neste caso, un camiño triste e rebosante de dificultades que está chegando ao seu final. Os toxos, as silvas, as fontes secas, a friaxe, son símbolos de dor e sufrimento vital do protagonista. Recita Paula, acompaña Ariadna. Toti. Camiño, camiño longo, camiño da miña vida, escuro e triste de noite, triste e escuro de día, camiño longo da miña vida, vereda, vereda torta, en duras laxes aberta, arrodeada de toxos, crevada polas lameiras, vereda torta, ti onde me levas. Camiño, camiño longo, a choiva, a neve e as silvas enchéronme de friaxe, cubríronme de feridas. Camiño longo da miña vida, vereda, vereda fonda, de fontes tristes, sen auga, sen carballos que dean sombra, nin chouzas que dean posada. Vereda fonda, ti cando acabas. Neste fragmento dun poema de Marta da Costa atopamos a vida como un camiño curto e efémero, Un camiño dulce e lento, no que de soan as pegadas do pasado. Recita María, acompaña Ariadna. Somos de luz, de vento, de miseria, breves camiños na distancia dos días, pedras de sal esquecidas nas rúas silenciadas e lentas. As horas non son, non abondan nos pasos, e os soños sumados tan só ven unha noite. Levamos nas mans as flores do pasado, que nos duran o instante que as percorre. Somos de luz, de vento, de miseria, breves camiños de sal nas rúas ermas. Uxío Novoneyra, neste fermoso poema, tamén fala do pasado presente, pero xa percorre o camiño de retorno, cunha aprendizaxe clara que é a súa necesidade de fundirse coa terra como única certeza. Recita Xavier, acompaña Ariadna. Se o pasado é pasado e o presente é o urxente, por que aínda busca a xente aquel soño clausurado? Vido visto en Santiago e esa cuestión non resolta, fago camiño de volta camiño fago. Camiño de volta fago, volvo do cabo do mundo, terra, só en ti me fundo, é a certeza que traigo. Seguimos avanzando con Uxío Novoneyra polos camiños dos fermosos montes de Galicia, nos que se poden escenificar todos os nosos soños. Recita Pablo, acompaña Ariadna. Outra vez, que máis me dá? Vai polo monte o camiño, outeando como un louco, polos caborcos do val e as poxas do Talamouco. Cruza sola a serra toda sin levar outra compaña que a gran presencia do ceo sobre o silencio da braña. Eu non sei pra onde vai mentre o quedo mirando. Solo sei que alí se compre o soño que estou soñando. En Manuel María non podía faltar a nosa andaina. Neste poema falan dos homes que camiñan polo mundo deixando a súa esencia e reunindo recendos, tesouros, cancións, pero tamén mostrando as súas inseguridades e moi dentro del a súa soidade. Recita Ángel, acompaña Ariadna. O home, creador de países e cidades, fabricante de casas e paisaxes, non se detén en país, cidade, bella riqueza vida miña. Cando un home anda polo mundo e tripa cos seus pés o chao amigo, vai deixando algo do que el é e recibe en troques, moi valiosos e preciados tesouros. Un recendo, unha cor, un desexo. O agarimo da luz e mais da brisa, ceceais unha canción, unha inefable palabra misteriosa. Mais o home ten límites concretos. Está feito de choivas e de arxila, de xelo, lume, medo. melancolías e de galos, e unicamente no horto pechado do seu ser medra e grana a flor da soidade. A emigración, un camiño pasado e presente, é sempre duro, está perfectamente debuxada neste triste poema de Pura Vázquez, Emigrantes en volta. Recita Iago, acompaña Ariadna. Homes veñen e van por Polo e illas fiañando, sonámbulos dalgún soño degobellado. Veñen e van, ou quedan nas arenas da tristura, alleos, mortos, ollando a estrela na traxedia. O mundo está cheo de aroitas onde se perden as arenas, e mouchan as flores en lagoas meridianas. Os homes camiñan pregando, feridos de preguntas, feridos de fame ou de medo polas tebras do vacío. Quizáis unha fe ou unha bandeira guíen os seus pasos. Quizáis unha ambición pula no fondo do seu destino. Quizáis unha chamada acendeulle a noite con estrelas e corre, sen dúbida cravase, nunha campa lonxana. Ao mundo pérdense as cruces anónimas dos homes que se foron, acenando aos deuses con panos de licia, ouro de ouro. E agora imos facer con Leticia Costas o Camiño do Vento de Beiramar, como homenaxe á súa avoa e aos homes e as mulleres do mar, os que afogaron nel e as que teñen que seguir o duro traballo con mágoa do seu recordo. Recitan Sabela Candela, acompaña Laura. O coche avanza, soñando enriba da estrada. Levo a ventaniña medio aberta para que a brisa que cospe o mar respire na miña faz. Eucalipto, muros pintados por criaturas e almas. Camiño co vento de beiramar ata mocións de soles mornos. Na praia, as mariscadoiras deixan na area as uñas e os riles. Berberechos abatidos aterran nos caldeiros, xunto co recordo do pai que morreu no mar, dos dedos hinchados de coser redes, das espiñas de peixe cravándose nos estómagos. A estrada que vai quedando atrás é unha versión da intimidade que se disolve lentamente no derradeiro respiro de xullo. E para rematar, despedímonos con Ana María, o que este ano se dedica ao Día das Letras Galegas e que, sin dúbida, abriu moitos camiños á nosa lingua e literatura, como agardamos que o siga facendo a coordinadora de equipos de Polo Berrán. Recita Artai, acompaña Ariadna. Te quiero. Eu son Manuel María, nacín no 29, o 6 de outono, en Outeiro de Rei da Terra Chá. Son dunha casterrexa de labregos, fieles á súa terra e ao seu Deus. Agora son un namorado. Eu son Manuel María, cantor da terra chá que algúns din, cantor da terra chá que leva un clavada nas entrañas, penso eu. Eu son Manuel María, labrego con algo de poeta. Por eso gardo as albas no fondo dos meus ollos e ando devagar o meu camiño e pídolles ás cousas a súa tenrura e aos homes pídolles verdade. Non teño máis tarefa, son unha humilde folla que se alaia na noite escura movida polo vento. Eu son Manuel María, un son tan só, lonxano e feble. Moitas grazas. Bo día. O programa San Mariño participa neste acto cun vídeo sobre a mujer que titulamos Agora nós temos a palabra. A seguir, alumnos de primeiro C van recitar nuns casos poemas, noutros fragmentos de poemas de autores galegos que tamén tratan sobre a muller. Va recitar Laura Rodríguez Juan. Laura. Elisa Bocade. Laura García Hermida. Observade ahora. Que acaba de lesionarse esta mañá e vai ler o seu poema tamén Laura. Natalia Nahum. E Patricia Valle. Imos co vídeo. Agora eu teño a palabra e descubro que a palabra é boa. Oio a miña voz resoa, choca contra os corpos sólidos e fríos, mais fíltrase nas fendas posíbeis e desperta olladas que interrogan ou negan, afirman ou desdeñan, pero escoitan. Oio o meu eco sonoro e berro ás veces polo simple pracer de ouvirme ou para decapitar pedestais. A miña voz desperta a vida e inventan a linguaxe agridoce para nomear os seres, as cousas, os feitos. No momento en que foi consciente, quixo ollar, cheirar, sentir, ouvir o mundo. E fixo por dar un paso cara a fóra, mais dixéronlle non. Estas paredes son o teu horizonte. Este teito é o teu ceo. Aquí esta cama, estas almofadas, este xabón aromático, este po de talco, esta cebola, esta cafeteira, esta agulla e fío nas tardes ociosas, estes deseños de flores nas túas fundas, esta é a túa vida. Equí estou e estarei por toda a vida. Agora o home, mañá cinza de estrela. Sempre fiel á flor dos meus amores. Muller, irmá e nai, esposa e filla, catro veces nun beixo, catro patrias nunha soa bandeira estrela. Falen as mulleres, a súa poesía, tenra e forte. Ben poucos se atreven a escoitar estas voces que, traspasadas cunha nova linguaxe, falan nacida no fondo dos séculos. Renuncio ao meu pasado e ao meu futuro, o amor de outra xente, a miña liberdade. E pido que me acollas como escrava e me mates se queres, e me troces a alma e me inmoles na ara se desexas. Ti esa rosa de ferro que me parte, esa cruz que eu clavo á miña vida, o coitelo sen man que me desangra, a morte que me ofrezco como viva. Polos camiños de Cangas a voz do vento se leva. Ai, que soliña quedache, María Soliña. Nos areais de Cangas, muros de noite sempre. Ai, que soliña quedache, María Soliña. As ondas do mar de Cangas, cedos e costa fría. Ai, que soliña quedache, María Soliña. As gaivotas sobre Cangas, soños de medo tecían. Ai, que soliña quedache, María Soliña. Baixo os tellados de Cangas anda un terror de auga fría. Ai, que soliña quedache, María Soliña. María ten alma, feitos e trenzas de apache, e sete fillos e un home e a casa do amo. María xoga a vida coas cartas marcadas, un mandil de ferro, varices azuis, a tele rosa. María son as rúas fortes sen rivais, as razas das rosas altivas de costo oeste. As que cosen a roupa clandestina para as fábricas, as que limpan o colexio, a oficina e o despacho, as que maquillan a cara contra os puños do home. Debeu ser moi difícil degolar as sandías sen cortar os dedos, arrandearte para que non te cubrisen as escamas do demollo, liscar do noo das sabas as noites opacas. Que batallas contra os garavanzos, medrando disformes na auga. Que absurda tarefa escoller lentellas de arroz. Que impotencia cando o leite fervido vai por fóra inevitablemente e as patacas se pegan no fondo da tartera. Nai, como é que esta sonrisa rezou? Estes poemas son pequenos poemas. Son coma grans de area pequeniños. Son apenas chorimas, feitos de sorrisos, de choros, de soidades, de silencios, de beixos, de baleiros, de latexos. Feitos de palabras ben amadas, de palabras armadas de valor, de palabras maltratadas, de palabras que leva o vento, de palabras contra corrente. Feitos de asombros, de revelacións e de rebelións, amasados como pan de cada día en pedra e sangue, con fráxiles dedos de fume. Quizais só sexan po e cinza dun lume antigo. Son poemas humildes. Os nosos poemas son poemas de nós mesmas. Silencio. Quen pode escapar do silencio? Cada palabra insignificante é devorada polo silencio. Cada palabra é unha ilusión, un espectro do pasado que vaga polo tempo. E, cando as palabras morren, só queda iso, silencio. As nais son sacos de ósos, levando ás custas a terra. Para Atlas unha condena, tamén o é para eles. O inverno chegou, e ti con el, co teu frío corazón e a túa maneira de ser. A primavera chegou, e ti fúcheste con ela, coas túas flores e a cor ti non podes percorrela. Por se non chegas a tempo, sabendo que ti nunca debas volver. Eu si que estou aquí, ou por salvarme do desexo de perderme nos teus ollos negros, por non saber a donde ir, cando ti sempre levas o compás e aínda así non te atopas nas espirais de belén que debuxa o teu medo, por todas as mensaxes que non me atrevín a mandar e por todos os bicos que tiven que gardar. Está en silencio suena. Hola. Somos dos ollos que nos miran, dos beizos que nos bican, das mans que nos acarician. Somos de nós mesmos. Somos a gran burbulla que vai polo aire, polo ceo. Somos de quen nos coida, de quen nos dedica o seu tempo. Somos fráxiles, eternos. A xente di que somos un 80% de auga. Probablemente eu fose o 99%, simplemente por dicir que teño algo de óso e carne. Auga, como a que saía dos meus ollos, ou a que enchía os meus pulmóns, afogándome. Porque afogaba no meu propio vaso de auga. Un vaso que hoxe, se cadra, está baleiro de tanto chorar. A auga marchou, deixando un burato negro e seco. E, tras esa escuridade, convertinme nunha chorima. Estamos a chegar ao final. Quería agradecer a estas rapazas que subiron agora, que realmente están non só recitando, sino creando en lingua galega. Creo que isto merece un aplauso moi forte. Pedimos paciencia, 10 minutiños máis para falar de amor. Oh. Oh. Tixuca do Carballo Calero roubou fragmentos de poemas a autores e autoras galegos e universais para falar un bocadiño de amor. Entón, un poquiño de paciencia, recollemos e agora continuamos. empatía, unha voz autoritaria dixo: "Adiviña que te sostén." "A morte", dixen. Entón, soou a resposta abraiante: "A morte non, senón o amor." Se me chegasen noticias de que existes, de que as túas mans estalan de tenrura, alén destas ineludivelmente catro, sempre catro paredes anegadas de espanto. Se tivese a túa voz por un momento, constatando sen máis a túa existencia, aínda que ti non soubeses que eu existo. Amor, a ti me veño a queixar. Que me queres, amor? Que amor? Non sei o que é amare. Algún día, seino, tornaraste chuvieira. O teu arrecendo pan volverase sobre min orballo perfumado, e xa nunca quererei estar enxoita. E no sagrado en Vigo bailaba corpo velido, Amorei. Bailaba corpo velido que nunca houbera amigo, Amorei. Que nunca houbera amigo, ergas no sagrado en Vigo, Amorei. Eu non sei que che quero, eu só sei que te quero. Se me queres, quéreme enteira, non por zonas de luz ou sombra. Se me queres, quéreme negra, branca, gris, verde, loira ou morena. Quéreme de día, quéreme de noite, e de madrugada na xanela aberta. Se me queres, non me recortes, quéreme enteira ou non me queiras. Miña amada, total e única, un ardente pulsar de sexo e tenrura trae esencia. Hei romper o espello para quererte en maneira. Que ben sabes, amor, os teus bicos son mazás de inverno, nacidos para gardar entre a roupa. Eu devezo por levar o teu arrecendo entre as miñas costuras. Toco a túa boca. Cun dedo toco a beira da túa boca. Vou debusándoa como se saíra da miña man, como se fora a primeira vez que se entreabrise. Bástame con pechar os ollos para desfacelo todo e recomezar. Fago nacer cada vez a boca que desexo. Unha boca escollida entre todas con soberana libertade. Unha boca escollida por min para debusala coa miña man pola túa face. E por un acaso que non aturo a comprender, coincide exactamente coa túa boca que sorrí por debaixo da que a miña man debuxa. Entón as miñas mans buscan afundirse no teu cabelo, acariciar lentamente as profundidades do teu cabelo, mentres nos beixamos, como se tivésemos a boca chea de flores, de peixes de vivos movementos, de fragancia escura. E se nos mordemos, a dor é doce. E se nos afogamos nun breve e terrible absorber simultáneo do alento, esa instantánea morte é bela. E hai unha soa saliva e un só sabor a froita madura. Eu síntoche tremer contra min como unha lúa na auga. Quero devorarte, completamente, sen contemplacións. Quero devorarte. Non me corresponde, posto que eu son carapuchiña e tú o lobo. Mais un apetite brutal ocúpame. Non é a fame que puntualmente nos aborda ás horas xustas. Unha sacudida que vén de lonxe, dun mundo antigo, onde as cousas aínda non tiñan nome, e onde tal vez eu era a loba e tú o carapuchiño. E todas as etiquetas, todas, estaban aínda por definir. Dime, amor, que ti es este que eu quero que sexas. Que pobo e liberdade latexan nas túas verbas. Que non todos son cartos, hipocresía, mentira, suxa conveniencia. Eu quérote así, pobre e doce. Eu quérote árbore apaleada loitando con ternura. Voz de pobo e canto, pucharquiña morna. Quizáis, nin siquera te quero, mais non te esquezo. Ao fin, que é o amor? O amor foi un trallazo moi forte que rompeu a ventá e quedou rota para sempre. Eu limpei do chan todos os cristais e corteime con eles en todos os dedos. Sabes como é cando un amor non te ama e toda tenrura morre de inanición? Na túa noite, amorríñome cegamente. Teño algo importante que dicir. Agora que vimos de despedirnos para sempre. Quérote. Crávame as unllas, pero has de saber que tamén fun sincero as outras mil veces. Hai veces en que sendo feliz ou estando triste, agardo que volvas. Que regreses a estas mans, a esta voz. Que regreses a este corpo, cheo de indecisións e madrugadas. Entro na casa soa, na casa azul sen escaleira ao ceo. Contra os cristais estrélanse os paxaros. Até que un día a almofada cansa e pídeche que fales doutra cousa ou chores por algo máis interesante. E co paso dos anos decátaste de que agora dormes mellor, comes mellor, escribes mellor. Quizais até queres máis conscientemente. E faste dano, claro, mais curas mellor as túas feridas. A xente aprende de golpe a golpes. Creo que madurar é iso, lembrar as cicatrices sen que sangren. E non necesariamente por acharte en falta. Quero que volvas. Como doi o silencio cando o amor acaba. Quedas como a estatua de ferro enferruxado, crispada nun adeus ao fondo do camiño. E eu teño que seguir, outros brazos agardan. O amor danos luz fronte tanto inimigo, fronte a noite, a morte, a soidade e o frío. Que pode unha criatura se non entre criaturas amar? Amar é esquecer. Amar é malamar. Amar, desamar. Amar. Que pode, pregunto, o ser amoroso, soiño, en rotación universal? Entón, rodar tamén é amar? Amar o que o mar trae á praia, e o que el sepulta, e o que na brisa mariña é sal, é precisar de amor ou simples ansias. Ese é o noso destino, amor sen conta, distribuído polas cousas pérfidas ou nulas. E na concha vacía do amor, a procura medrosa, paciente, de máis amor, máis amor. Agradecer a vosa presenza indicarvos que nós seguiremos traballando, levamos 25 anos, seguiremos traballando para que toda a xente nova cree, fale, empregue e teña unha imaginación inmensa na nosa lingua. Esperámonos un ano máis e de aquí aló que faledes galego todos os días. Melra, melriña, doce asubiar, tras de aquel valo fuches pousar, eu hei saber do teu neal.